O Concello de Lousame celebrará o seu Festival de Entroido o sábado día 10 no Polideportivo Municipal Pilar Barreiro Senra. O Festival de Lousame foi presentado esta mañá pola concelleira de Xuventude María Regenjo, que estivo acompañada polos técnicos de Cultura Eduardo Agraso e María Teresa Baluge. O Entroido chega a Lousame este sábado co popular Festival de Entroido, que terá lugar dende as 5 ata as 8 no Polideportivo Municipal Pilar Barreiro Senra. O festival contará cun desfile de disfraces e un sorteo de agasallos entre os participantes ao seu remate. O desfile de disfraces dará comezo ás 6:30 e está aberto a nenos e nenas de ata 16 anos, distribuídos en 4 categorías. As inscricións poden realizarse o mesmo día do festival en horario de 4 a 6, no Polideportivo Municipal. Todos os nenos que vayan disfrazados recibirán un agasallo. Non van faltar os hinchables, obradoiros, xogos e animación musical, así como unha degustación de doces típicos de Entroido feitos por voluntarios. Empezaremos ás 5 da tarde e acabaremos sobre as 8 máis ou menos da noite, todo vai en función do desfile de disfraces. O programa sería parecido ao do ano pasado. A idea un pouco era continuar co concepto que tiñamos de festival ano pasado, non? Queríamos quitar o concurso e manter o desfile. Entonces, en vez de haber premios, o que facemos un sorteo de agasallos entre todos os participantes. Pois dese xeito damos oportunidades a todos os nenos a ter opción a poder quitar un premio. O programa sería diversos hinchables, obradoiros e talleres, música en vivo e xogos de animación. Despois teríamos a degustación gratuita de orellas e filloas. As filloas están feitas todas por xente por aquí, por voluntarios de Lousame. A concelleira de Xuventude María Regenjo agradeceu a colaboración das veciñas e veciños que se encargarán da degustación. Queríamos agradecer a todas as persoas voluntarias que participan no festival. Sin elas sería imposible levar a cabo ninguna das actividades que en estas dúas concellerías se están realizando ao largo de todo o ano. Tamén darlles agradecer ás persoas que veñen a facer as filloas, porque é moi importante tamén que nos boten unha man. A verdade é que temos moita sorte aquí neste concello con a cantidade de xente voluntaria que temos. Xa o vemos falando durante moito tempo. A verdade é que temos, creo que cando fixemos o balance con 200 persoas que estaban colaborando en unhas ou outras actividades, tanto en protección civil como en actividades de voluntariado juvenil. A verdade, iso é moi importante para un concello pequeno como o noso e con poucos recursos. Entón, a todas elas agradecer e a todas as que van a participar este sábado 10 no festival, pois moitísimas gracias por adiantado, porque sin vos sería imposible levar a cabo esta actividade. O ano pasado participaron no festival alrededor de 600 persoas.